Máis de 200.000 persoas acudiron á Praza de San Pedro e as súas inmediacións para acompañar o Papa na súa última cita pública. Vivíronse momentos moi emotivos e os aplausos interrumpiron o discurso do romano pontífice ata 17 veces. A despedida adquiriu un tono festivo e o Papa agradeceu profundamente a compaña de todos. A última audiencia de Bieito XVI foi, sobre todo, un acto de agradecemento. Agradecemento cara a Deus por telo impulsado día a día durante o seu pontificado, pero tamén de agradecemento cara aos fiéis de todo o mundo, os que asegurou ter presentes nas súas oracións. Ademais, Bieito XVI explicou a súa decisión de abandonar o pontificado e asegurou que non está volvendo á vida privada, que acompañará a Cristo na cruz unha vida baseada na oración. O 19 de abril de 2005, Bieito XVI confiouse a Deus para que fose o seu guía na importante tarefa que se lle encomendaba, e hoxe, case 8 anos despois, despediuse agradecido, seguro de que foi acompañado polo Señor en cada día, tanto nos momentos bons como nos tempos de dificultades. Ho sempre saputo che in quella barca c'è il Signore, e ho sempre saputo che la barca della Chiesa non è mia, non è nostra, ma è sua. E il Signore non la lascia affondare. È Lui che la conduce certamente anche attraverso gli uomini che ha scelto, perché così ha voluto. A relación de Bieito XVI con Deus sempre foi cercana. Nos últimos meses, cando sentiu disminuídas as súas forzas, pediulle a través da oración que o iluminara coa súa luz, e con esta axuda foi quen de tomar a importante decisión da súa renuncia cun profundo sentimento de paz interior. Ho fatto questo passo nella piena consapevolezza della sua gravità e anche novità, ma con una profonda serenità d'animo. Amare la Chiesa significa anche avere il coraggio di fare scelte difficili, sofferte, avendo sempre davanti il bene della Chiesa e non se stessi. Bieito XVI abandona o pontificado polo ben da Igrexa, pero quiso deixar claro que a súa renuncia non significa que vai a recuperar a súa vida privada. Protegido polos muros de Castel Gandolfo, acompañará a Cristo na cruz adicando seus últimos anos á oración. Non ritorno alla vita privata, a una vita di viaggi, incontri, ricevimenti, conferenze, eccetera. Non abbandono la croce, ma resto in modo nuovo presso il Signore crocifisso. Io continuerò ad accompagnare il cammino della Chiesa con la preghiera e la riflessione, con quella dedizione al Signore e alla sua sposa. Todo isto explicou no Papa nunha audiencia multitudinaria, un último acto público ao que acudiron milleiros de peregrinos de todo o mundo. Como no resto do seu pontificado, hoxe Bieito XVI tamén tivo moi presentes a todos os seus fiéis, aos que estaban na Praza de San Pedro saudounos dende o papamóvil, cambiando o tradicional bicamans por un saúdo máis directo e cercano, e aos millóns de cristiáns desperdigados por todo o mundo quiso agradecerlle todas as mostras de cariño recibidas que lle recordaron o carácter vivo e familiar da Igrexa Católica. Sì, il Papa non è mai solo, ora lo sperimento ancora una volta in modo così grande che tocca il cuore. Non mi scrivono come si scrive ad esempio ad un principe, ad un grande che non si conosce. Mi scrivono come fratelli e sorelle o come figli e figlie, con il senso di un legame familiare molto affettuoso. Qui si può toccare con mano che cosa sia Chiesa, non un'organizzazione, un'associazione per fini religiosi o umanitari, ma un corpo vivo. Como última mensaxe catecumenizadora, invitou a confiar como nenos nos brazos de Deus, convencidos de que son os que nos apoian e os que nos permiten camiñar no noso día a día. Esta foi a última audiencia do Papa. Dende case 8 anos, cada mércores, Bieito XVI demostrou ante milleiros de persoas o seu privilexiado carácter catequizador que lle permitía transmitir de forma sinxela os dogmas máis profundos da fe cristiá. E pendente destas sesións estivo o sacerdote e colaborador de Popular Televisión, Andrés Trinquete, o que quixemos preguntarlle como atopou o Papa nesta última audiencia. Vino pois moi tranquilo,
moi relaxado, pois moi consciente dese paso que dou, dende esa plena liberdade, desde esa plena conciencia, sendo, pois, tendo presente pois a gravidade do acto, do que eso supón, pero que o fai sobre todo polo ben da Iglesia, que o fai non como un capricho personal, sino despois de meditalo, de levar a oración e de contemplalo pois moitas veces. Con que me quedo? Pois sobre todo co realismo co que el fala e con esa humildade, esa sencillez, sendo consciente pois do momento que vive a Iglesia, facendo un pouco de balance do que foi o seu ministerio, con momentos pois de alegría, con momentos de gozo, pero tamén con esos momentos de tempestad, con esos momentos difíciles, que lle recordaban un pouquiño, decía Benedicto XVI, a esa especie de tempo no que os apóstolos iban con Jesús na barca, cando se levantaba esa gran tempestade, parece que o Señor iba dormido, pero sempre contando coa certeza de que o Señor nos abandona, de que o Señor nos deixa solos, e sempre contando pois con a idea de que a barca non é nosa, que a barca é del e que nós axudamos a que esa barca vai adiante, siga adiante. O pontificado de Bieito XVI tivo un marcado perfil catequético. Ratzinger dirixiu durante anos a Congregación para a Doutrina da Fe e por iso tiña moi claro cales eran os problemas da Igrexa do novo milenio. Revitalizar a fe dos cristiáns foi unha das súas prioridades e para conseguilo impulsou unha catequese sobre as verdades base do cristianismo, unha forma de loita contra a secularidade en Occidente e recuperar así a súa identidade cristiá. Dopo il grande Papa Giovanni Paolo II, i signori cardinali hanno eletto me, un semplice, umile lavoratore nella vigna del Signore. Había só 3 días que Joseph Ratzinger cumplira os 78 anos. Como Bieito XVI chegaba un 19 de abril de 2005 ao Ministerio Petrino, cunha ampla bagaxe como profesor e intelectual e cunha lección que impartir ao mundo. Ha sido protagonista de los acontecimientos desde el Concilio Vaticano II y ha sido protagonista también de la situación dramática de Europa como consecuencia de la Segunda Guerra Mundial y del nazismo. Y de alguna manera, precisamente por su carácter racionalista, podríamos decir, y alemán, hay que tener en cuenta que eso lo marca muy profundamente. Nado nun pequeno pobo de Baviera o 16 de abril de 1927, a Segunda Guerra Mundial sorprendeuno no seminario. Con só 16 anos tivo que abandonar o seu camiño para servir nas filas de Adolf Hitler. Desertou e voltou ao seu fogar, para en 1951 tomar os hábitos. Despois de 20 anos como profesor sendo bispo de Múnich, Xoán Pablo II reclamouno para dirixir a Congregación para a Doutrina da Fe. A partir de entón converteuse na súa man dereita. Morto Xoán Pablo II, a elección de Ratzinger como Papa foi unha das máis rápidas que se recordan. Só foron necesarios 2 días de cónclave e 4 rondas de votacións, e coa fumata branca foi confirmado como o novo sucesor de San Pedro. Chegou ao Ministerio Petrino coas ideas claras, e que como prefecto da Congregación para a Doutrina da Fe con Xoán Pablo II, Bieito XVI tomou conciencia dos problemas de fondo da Igrexa. Pero yo creo que él es un hombre con una conciencia muy nítida de lo que significa el ministerio petrino en la Iglesia y el modo en el que él ha querido vivirlo, la sencillez, presentándolo siempre al servicio de la palabra de Dios. Ratzinger quixo volver ao esencial, non quixo ser un papa gobernante, senón que dirixiu o seu pontificado ao catecismo. Foi profesor durante 20 anos e empregou o seu papado para seguir ensinando. Ha vuelto a la Iglesia, diríamos, a lo esencial, y lo esencial de la Iglesia ha sido Jesucristo. Curiosamente, toda la predicación y todo el ministerio del Papa Benedicto XVI giró siempre en torno a la persona de Jesucristo y los otros temas son colaterales. Lo que pretende es volver otra vez a los principios. Lo que importa es el encuentro de la persona con Dios a través de la liturgia. El razonamiento que hace es muy sencillo. Dios es Jesucristo es el que nos salva
y Jesucristo actúa de una manera especial en la liturgia y sobre todo a través de la Santa Misa. Estas mensaxes reforzounas dende o seu labor teórico. Bieito XVI tamén será recordado como un papa intelectual. Como pontífice en 8 anos deixou un legado de 3 encíclicas e unha triloxía a título persoal na que profundiza na personalidade de Xesús de Nazaret. Tiene un don muy especial y un carisma para escribir y para hablar. Cuando escribe y cuando habla con una profundidad muy grande, pero al mismo tiempo con un lenguaje muy accesible, y eso ha sido un enriquecimiento para la Iglesia. Lo que intenta es que los católicos tengan conciencia de que la fe es algo razonable y que se debe razonar. Quizáis esta bagaxe intelectual permitiulle ver a importancia de tender lazos con outras relixións, dando pasos concretos no diálogo ecuménico. Es consciente de que para los próximos decenios va a ser clave establecer una relación entre las distintas religiones frente, por un lado, a la dictadura que él ha llamado el relativismo, frente a las posturas que pueden ser cada vez más totalitarias dentro del mundo político y civil, y al mismo tiempo evitar una confrontación. O Papa soubo interpretar esta necesidade e traballou para establecer unhas bases que permitan acadar un encontro entre relixións e evitar así ese choque. Bieito XVI tamén traballou para unir os diferentes puntos de vista dentro da súa relixión. Como pontífice asumiu a mensaxe íntegra do Concilio Vaticano II, defendeuna e tendeu a man os que non comprenderan o contido deste feito histórico. Cando chega o pontificado, Bieito XVI ten que afrontar como un dos retos fundamentais a recolocación do que fora o Concilio Vaticano II, un acontecemento que provocara diferentes correntes de opinión. Benedicto XVI ha optado por lo que ha sido ya consagrado como el término de la hermenéutica de la continuidad. Es decir, el Concilio Vaticano II tiene unas novedades, pero el Concilio Vaticano II hay que interpretarlo en la línea de lo que han sido todos los concilios desde los primeros hasta la actualidad. Ha sido una confirmación del camino del Vaticano II y del camino de la inteligencia, de la teología, de la inteligencia de la fe. Una confirmación de lo hecho hasta ahora y marcando también algunas líneas propias que yo creo que va a ser muy relevante históricamente. Coa vista posta no Concilio Vaticano II, Ratzinger convocou un ano da fe. Con el anima aos fieis a celebrar e meditar sobre aquela asamblea iniciada por Xoán XXIII e levada a bo porto por Pablo VI, cando se cumprían 50 anos da súa celebración. Lo que tendríamos que hacer todos, la Iglesia, es volver de nuevo al gran legado del Concilio Vaticano II, pues asimilarlo y desde la perspectiva en que la Iglesia hoy día lo contempla, proponerlo y especialmente que la fe de nuestros niños, nuestros jóvenes, nuestros adultos esté referenciada al catecismo de la Iglesia Católica, que es el gran compendio doctrinal de nuestra fe. Esta convocatoria nace tamén para dar un novo pulo á nova evangelización, un instrumento para loitar contra a desertificación espiritual que aumentou nos últimos decenios. La fe a veces está olvidada, está como ahí como dormida, está como, bueno, pues un poco a fuego lento, ¿no? Pero la fe existe, hay que revitalizarla. Y eso nos llama el Papa. Con todos estes retos na súa folla de ruta, Bieito XVI retírase, deixando un pontificado continuista, no que soubo recoller e profundizar na herencia de Xoán Pablo II. A pesares do tremendo carisma do seu antecesor, Ratzinger soubo sacar partido das súas diferenzas. Benedicto XVI, uno tiene la impresión de que es más de distancia corta. Juan Pablo II era más de distancia larga. Era de eso que se ha dicho, a veces de una forma un poco despectiva, y yo creo que no es, era de multitudes. Se crecía con las multitudes. Esa capacidad de electrizar que él tenía, tengo la impresión de que Benedicto XVI no la tiene. Es más pausado, es otro estilo. En ambos casos, los dos son gente cuya cercanía impacta enormemente.
Porén, facer unha valoración do pontificado de Bieito XVI é algo imposible. Joseph Ratzinger deixa un importante legado teolóxico e teórico, pero haberá que agardar décadas para valorar como de profunda é a pegada deste intelectual, que durante 8 anos traballou para devolver a Igrexa a súa esencia. Joseph Ratzinger, o Papa alemán, o teólogo, o profesor, o catequista. Se cadra chegou a sede Pedro sen un programa de goberno, pero con as ideas moi claras. De feito, moitas das súas decisións marcaron un precedente histórico na Igrexa e, sen ir máis lonxe, o anuncio da súa renuncia foi unha delas. O mundo quedou abraiado coa decisión de Bieito XVI. Con ela sentou un precedente importantísimo na Igrexa e a través dela se pode vislumbrar a personalidade dunha persoa moi reflexiva e decidida ao mesmo tempo. Había séculos que non se producía unha situación semellante. Después de haber examinado ante Dios reiteradamente mi conciencia, he llegado a la certeza de que por la edad avanzada ya no tengo fuerzas para ejercer adecuadamente el ministerio petrino. Bieito XVI sorprendeu o mundo co anuncio da súa renuncia como Papa, unha decisión coa que ninguén contaba, sobre todo despois de ver como Juan Pablo II continuou ao fronte da Igrexa a pesar dos seus graves problemas de saúde. El impacto que causó la renuncia de Benedicto XVI hizo que todo el mundo recurriera a Internet, me parece, para ver cuáles eran los antecedentes que había de papas que hubieran renunciado. Efectivamente, la renuncia de un papa no es una cosa extraordinaria. Podemos decir que hay previsiones de renuncia de papas en los primeros siglos ya, pero en este caso bajo unas situaciones de presión muy grandes, en el caso de las persecuciones de los emperadores romanos contra la Iglesia Católica. O último papa en renunciar foi Celestino V, un ermitán a quen os cardeais foron a buscar despois dun cónclave interminable. Levaban 2 anos sen decidirse. Lo van a buscar, lo nombran papa, él acepta y al cabo de unos meses ve que la situación no es controlable por él, los cardenales no están dispuestos a mejorar y hace una renuncia que se parece mucho en el texto a la que ha hecho el Papa Benedicto XVI. O anuncio feito polo Papa xerou un tsunami informativo en todos os medios digitais e nas redes sociais. A Igrexa acolleu esta nova con sorpresa e admiración ao mesmo tempo. La noticia fue ciertamente sorprendente. El servidor ha estado en Roma la semana pasada en la sesión de la Congregación para los Obispos, la sesión plenaria de la Congregación para los Obispos. No había indicio ninguno de que pudiera darse una noticia como esta. Si bien es cierto que la noticia ha sido recibida con sorpresa y que en estos momentos cualquier otra valoración sería prematura, no por eso dejamos de agradecer al Señor los años de pontificado de Benedicto XVI. Os prelados destacaron a profunda coherencia da decisión de Bieito XVI. O Papa alemán caracterizouse sempre por ser un home de carácter reflexivo, afeito a non precipitarse. Así as cousas, a decisión de abandonar a sede Pedro foi tomada hai tempo. Algúns estiman que hai pouco máis dun ano durante a súa viaxe a México e Cuba. Era a primeira viaxe de Bieito XVI a terras americanas. En México foi recibido por decenas de miles de persoas emocionadas, pero ninguén soubo entón que o Papa se golpeou a cabeza e sufriu unha ferida a noite do 25 de marzo. O Papa tiña entón 84 anos e o seu médico recomendoulle non facer máis viaxes de semellante envergadura. Porén, este feito non foi decisivo para a súa renuncia. Pienso que no pasó nada porque si hubiera sido una contusión, una caída con pérdida de conocimiento, al Papa no le hubieran dejado seguir trabajando como de hecho le dejaron sus médicos. No desmiento que haya ocurrido, pero no ha sido algo relevante ni para el desarrollo del viaje, porque no ha afectado mínimamente a la agenda del Papa. Invito a no relacionarla con episodios concretos.
Outros dos feitos onde algúns entreven que a decisión da renuncia xa tiña meditada dende hai tempo foi cando en xullo de 2010 eloxou o Papa Celestino V, o último romano pontífice en renunciar, e durante a visita que fixo a unha residencia de persoas da terceira idade en novembro de 2012, ali recoñeceu sentir o peso dos anos. Vengo tra di voi come vescovo di Roma, ma anche come anziano in visita ai suoi coetanei, per dire che conosco bene le difficoltà, i problemi e i limiti di questa età. Ademais, a axenda de Bieito XVI durante os días previos á Semana Santa estaba baleira, momento idóneo para convocar o cónclave que elixa o seu sucesor. Así as cousas, todo apunta a que a decisión da renuncia foi consecuencia dunha profunda e meditada reflexión. O único precedente semellante foi o de Celestino V, que abandonou o seu cargo por sentirse incapaz de gobernar a Igrexa. Algúns afirman que o caso dos Batilix, as filtracións á prensa de documentos reservados da Santa Sé, foi o factor desencadenante que motivou a renuncia. Estes documentos manifestaron as diferencias que existen dentro da propia curia e cargaron contra algunhas persoas concretas. O desgaste que sufriu Bieito XVI por esta situación foi evidente, pero a Santa Sé, ao igual que sucedera coa ferida sufrida en México, tamén desmentiu que a renuncia do Papa vira como consecuencia directa desta situación. Dende que se filtraron á prensa documentos privados da Santa Sé, a imaginación de xornalistas, escritores e analistas fixo correr ríos de tinta. Unha historia moi suxerente con todos os ingredientes para redactar unha boa novela negra sobre as intrigas que rodean a Curia Vaticana. Porén, segundo a Santa Sé, a realidade dista moito do que se ven publicando en diversos medios ao longo do último ano. O caso dos Batilix comezou en xaneiro de 2012 cando unha televisión italiana desvelou diversas cartas privadas dirixidas a Bieito XVI. Nelas, o Papa recibía as queixas dun oficial do Gobernatorato Vaticano que lle alertou sobre a asignación a dedo de obras públicas por un custo superior ao real. Tamén lle deu o nome dos implicados, porén o carácter directo do seu escrito levantou moito barullo e o Papa decidiu nomealo nuncio en Estados Unidos. A partir de aí sucedéronse máis fugas de documentos e o Papa creou unha comisión de investigación liderada polo cardeal español Julián Herranz. O 19 de maio, o xornalista italiano Gianluigi Nucci publicou o libro Os papéis secretos de Bieito XVI, a segunda ondada de filtracións na que Nucci amosa un centenar de documentos que saíron da mesa do Papa. Poucos días despois tivo lugar a primeira declaración do Papa sobre este tema. Si sono moltiplicate tuttavia illazioni, amplificate da alcuni mezzi di comunicazione del tutto gratuite e che sono andate ben oltre i fatti, offrendo un'immagine della Santa Sede che non risponde alla realtà. Desidero per questo rinnovare la mia fiducia e il mio incoraggiamento ai miei più stretti collaboratori e a tutti coloro che quotidianamente, con fedeltà, spirito di sacrificio e nel silenzio mi aiutano nell'adempimento del mio ministero. As investigacións deron co propio mordomo de Bieito XVI, Paolo Gabriele, que polo visto roubou máis de 1000 documentos reservados. Estes documentos inclúen contidos incómodos pero non escandalosos. Os seus autores explican fríamente ao Papa problemas reais da Igrexa, tales como decisións de goberno que consideran equivocadas. Tamén hai peticións de encontros co Papa, informes reservados e propostas dirixidas a Bieito XVI. Os documentos son directos e non siguen grandes protocolos porque pensaban que só o Papa os lería. Estas filtracións constitúen unha violación da privacidade do romano pontífice e principalmente cargan contra dúas persoas, o secretario de Estado Tarcisio Bertone e o secretario persoal do Papa Georg Genswein. A Santa Sé manifestou que, como en todas as burocracias, tamén no Vaticano hai moitas correntes de opinión, pero que estas non deben confundirse con hostilidades. O desgaste de Bieito XVI foi evidente, pero é difícil afirmar que este caso foi o que lle fixo considerar a opción da renuncia. A diferencia do outro Papa que renunciou, San Celestino V, o Papa alemán levaba moitos anos no Vaticano, máis de 30. Era un dos máximos colaboradores de Xoán Pablo II, polo que coñecía cal era a situación da curia cando ocupou a sede Pedro. Dende 1981 desenvolveu o cargo de prefecto da Congregación para a Doutrina da Fe. Dende alí atendeu o difícil e desagradecido encargo de velar pola pureza da doutrina e retomar o espírito do Concilio Vaticano II.
Converteuse no home forte do Papa polaco e pola súa contundencia gañouse o sobrenome do Rottweiler de Deus. Alí aprendeu a discernir os problemas de fondo da Igrexa e tratou de resolvelos despois, como Papa, mediante unha profunda catequese. Porén, como romano pontífice tamén tivo que resolver problemas internos e o Batilix foi dos máis soados. Aínda así, en numerosos actos confirmou o seu apoio á curia e especialmente a Bertone e a Genswein, as persoas contra as que se dirixían as filtracións coa fin de desprestixalos. E outro dos problemas máis difíciles aos que se enfrontou Bieito XVI foi o caso dos abusos sexuais a menores por parte de sacerdotes ou relixiosos. Bieito XVI recoñeceu 4.000 casos e marcou pautas de actuación. En liñas xerais, lembrou que o importante non era salvaguardar a imaxe da Igrexa, senón facer o correcto, colaborar coa xustiza e, sobre todo, axudar as vítimas. O labor de goberno de Bieito XVI abarcou diversas áreas, ademais do labor propiamente catequético que impulsou. Ratzinger tivo que facer fronte a un dos maiores escándalos provocados no seo da Igrexa durante os últimos anos, os casos de abusos sexuais a menores levados a cabo por parte de sacerdotes e relixiosos. Os prelados que tiñan sacerdotes acusados de abusos nas súas dióceses, antes que axudar as vítimas, preocupáronse en salvagardar a imaxe da Igrexa, procurando que os sucesos non trascenderan á opinión pública. Pero iso non foi posible e finalmente a bomba explotou no pontificado de Bieito XVI. O Papa alemán sinalou outras pautas a seguir: curar feridas, reparar o dano causado e emprender unha renovación espiritual. Deste xeito mantivo diversas reunións con vítimas de todo o mundo, encontros a porta pechada nos que escoitou a historia de cada un, pediu perdón e rezou con eles por todas as vítimas. Dende que asumiu o goberno da Igrexa, Ratzinger pediu claridade, colaborar coa xustiza e axudar as vítimas. O problema da pederastia na Igrexa non foi unha novidade para el. Xa durante a súa etapa na Congregación para a Doutrina da Fe traballou arreo no problema. Precisamente o día anterior ao conclave onde saiu elixido, mantivo un encontro co presidente dos bispos americanos, o cardeal Francis George. Falaron sobre a necesidade de que o vindeiro Papa afrontase enérxicamente este problema. E da palabra pasou aos feitos. Bieito XVI fixo unha purga silenciosa de prelados durante o pontificado por mala xestión económica e, sobre todo, por mala conduta. A pesar de que moitos bispos dimitiron por mordaidade, a cifra é demasiado alta. Durante 6 anos dimitiron 77 prelados, un cada 36 días. Así as cousas, Ratzinger non gozou dun papado doado, pero foi contundente a hora de sinalar a ruta a seguir. A diferencia de Xoán Pablo II, Bieito XVI non tivo unha man dereita como foi el mesmo para o Papa polaco. Iso sí, o seu sucesor sí que gozará dun asesor de luxo do que recibir consellos cos que poder dirixir a barca da Igrexa. Bieito XVI deixará de ser Papa mañá ás 8 da tarde, por iso invitámosles a segunda parte deste programa especial sobre o seu pontificado. Será a mesma hora, ás 9 do serán. Analizaremos como será o proceso de elección do novo Papa e, por suposto, lembraremos tamén as súas visitas a España e, sobre todo, a nosa comunidade. Ata entón, pasen unha moi boa noite. Ata mañá. Habemus Papam.